Seguindo as vosas recomendacións, unha amiga me decía, oye, mira, este tema da renda básica é moi interesante, porque non te pos en contacto con alguén que nos poda explicar de que se trata o tema da renda básica e ademais, pois como sabedes, agora hai un pouco escándalo porque se empeza neste momento no que estamos vivindo ca pandemia, co confinamento, empezase a escoitar falar da renda básica universal e dende a extrema dereita pois parece que hai como uns ataques moito pois moi furibundos ata o punto de chamarlle paguita, ¿no? La paguita. Entonces, nada, me puse en contacto pois cos colectivos cidadáns pola renda básica universal e me dixeron, fala aquí con Rodri Gil Cedillo, que é un dos membros pois destes colectivos. E polo que sei leva deixar moito tempo falando desta renda básica universal. Entonces, boa tarde, Rodri, moitas grazas por atender a chamada. Hola, moitas grazas por contar con nós para falar desto. Bueno, pois a pregunta primeira e fundamental, que é a renda básica universal? Pois a renda básica universal, tal e como a entendemos desde os colectivos cidadáns pola renda básica que hai por toda Galicia e a Red Renta Básica, que é a que organiza no Reino de España os diferentes movimentos de renda básica, é unha asignación monetaria pública incondicional a toda a cidadanía. Neste caso, é incondicional, individual, universal tamén, porque non se pide requisito máis que ser residente ou cidadán acreditado dunha rexión, e a outra característica que tamén é moi importante é que é unha renda que ten que ser suficiente para ter un nivel de vida aceptable, non? Entón, nós sempre queremos facer esa diferencia, non? Entre as rendas condicionadas, non? Incluso o que falabas agora, Pilar, de que a ultradereita está chamando paguita a esta renda condicionada, este ingreso mínimo vital que propón o goberno, non? Pois imagínate xa o que pensan sobre propostas que van máis alá do ingreso mínimo vital como a renda básica universal e incondicional, non? Un dos conceptos dos que sentín falar é da renda básica de cuarentena. Que é iso? Explícanos. Pois a renda básica de cuarentena é un concepto que desenvolveron algúns dos pensadores da renda básica no Reino de España, non? Entre eles Daniel Raventós, Jordi Arcanóns, que basicamente é unha solución temporal para esta situación de pandemia, de crise polo coronavirus. Neste caso é unha renda de cuarentena a que se podería acceder pois xa, no caso de que o goberno quixera implantala. Básicamente sería como unha especie de experimento de renda básica. Os pasos serían moi sinxelos. Básicamente entras nunha web, te inscribes e solicitas esa renda básica de cuarentena. Poderíamos recibila, por exemplo, a través dun banco público, neste caso no Reino de España é Bankia, o único banco público que hai polo momento cos seus grises que ten moitos, pero bueno, é unha forma de que aquela persoa, por exemplo, que non teña unha conta bancaria, pois que poida acceder a ela, non? Entón, recibiríamos esa cantidade estáse estimando máis ou menos uns 700 euros por mes e ata fin de mes. Entón, como veríamos que persoas tiñan dereito a esta renda básica ou non? Pois o ano seguinte, a través da declaración do IRPF. Aquela persoa que solicitou a renda básica e tiña uns ingresos menores a certa cantidade, pois non tería que pagala porque esa cantidade se lle desconta, non, da declaración do IRPF. En cambio, aquela persoa que a solicitara cando realmente pois xa tiña un nivel de ingresos por encima do necesario, pois tería que devolvela a través desa declaración da renda, non? Entón, sería unha forma de poder dar os cartos xa automáticamente
a todo o mundo, en vez de estar artellando un instrumento complexo como é o ingreso mínimo vital e que non sabemos cando vai estar en funcionamento, e tamén demostraría, non, a eficacia e aspectos positivos do que sería a renda básica. Obviamente é algo temporal, que ten que quedar claro que é unha renda de cuarentena, porque, bueno, nos entendemos que hai que facer unha reforma fiscal, tense que facer, bueno, con máis calma, pero para este momento de urxencia social sí que sería unha forma, por lo menos, moi interesante, non? Que poñamos que a partir do 30, eu que sei, ou do día que sexa de abril, pois que teñamos esta renda xa a través dun ingreso nas nosas contas. Sería unha forma de acabar coa pobreza de forma máis ou menos instantánea, non? Entón, creo que é importante falar sobre este concepto porque, bueno, ao final o debate está en torno a estas rendas condicionadas, temos que ir un poquinho máis alá. Mira, unha das preguntas que se poden facer sobre este tema é se é sostible, non? Se é sostible, se é aceptable e asumible por parte do Estado. E outra cousa é pois que parece que cando estamos a falar de renda básica parece que a xente estamos fomentando o que é a vagancia, non? O ser preguiceiro, o non buscar traballo. Son como mantras que se utilizan moito por parte dos poderes, de certos poderes, para desacreditar esta renda, non? Da impresión, ao menos. Sí, sen dúbida, sen dúbida. Respecto á primeira pregunta, se é viable, pois sí, é totalmente viable a nivel económico. De feito, non é que sexa viable, senón que é incluso unha medida de eficiencia económica. Os profesores economistas Daniel Raventós, Justo Rense e Jordi Arcaróns fixeron un estudo no ano 2017 con máis de 2 millóns de declaracións do IRPF en todo o Reino de España. E, bueno, pois fixeron un estudio sobre a viabilidade, non, desa renda básica. E os datos foron esclarecedores. Basicamente, o 80% da poboación sairía gañando cunha reforma fiscal, unha reforma do IRPF, e sairía perdendo pois o 20%, pero claro, é o 20% máis rico. Eso non quere dicir que deixen de ser ricos, sino que simplemente van a aportar moito máis, non? Isto explica, por exemplo, cando hai ese debate, non, con xente que critica a renda básica e di, claro, es que Amancio Ortega recibiría a renda básica. Claro que sí, pero Amancio Ortega vai pagar moitísimo máis do que paga agora en impostos e, polo tanto, vai financiar moitísimas rendas básicas a quen realmente o necesita, non? Entón, ese estudo, bueno, tedes publicado como un libro e hai moitísimos artigos nos que falan deste estudio. De feito, agora están Jordi Arcaróns, penso, está facendo un estudo que vai un poquinho máis alá, incluso que poñendo máis impostos e facendo unha reforma fiscal só o 10% máis rico tamén seríamos gañando. E hai que pensar que este estudo que fixeron só tocaba o IRPF. Foi, nese aspecto, moi conservador. Non tocaba partidas dos orzamentos que a priori unha persoa progresista querería cambiar, como podería ser a asignación a Iglesia, pois, por exemplo, o exército, bueno, un montón de cousas que se tamén metemos man aí, podemos sacar un montón de cartos, non? Entón, os cartos están, o que pasa é que están mal repartidos. Entón, o que temos que facer é precisamente esa reforma fiscal para que os cartos caigan de arriba para baixo, que é o que non está a pasar. Despois, a segunda pregunta que facía sobre pois ese mito, non, de que unha renda básica pois a xente non querería traballar, serían máis preguiceiros e preguiceiras. Bueno, realmente iso fala moito, non, da idea que ten esa xente que critica a renda básica sobre a condición humana, non? Hai un estudo que se fixo hai un tempo, unha enquisa, non? E lle preguntaban, era a nivel europeo, e preguntabanlle a xente se cunha renda básica deixarían de traballar. Unha amplia maioría dicía que non deixaría de traballar.
que capaz pois buscaría outro traballo ou emprendería ou faría outras cousas. Pero a maioría dicía que non. En cambio, cando lles preguntaban se pensaban que o resto ia deixar de traballar, contestaban que sí, que o resto ia deixar de traballar, non? Entón, pois é curioso, realmente é un mito que non ten ningún tipo de sustento nin a nivel filosófico, nin social, o sea, non hai ningún estudo que demostre isto, por lo tanto, pois bueno, penso que a xente cando ten a liberdade garantida, non? A existencia material garantida, non deixa de traballar, senón que traballa en cousas que realmente aporta moitísimo máis á sociedade, non? Tamén é unha forma de recoñecer os teus traballos que agora mesmo non se recoñecen. Mira, esta pandemia, dende logo, cambia cousas, non? E cambia conceptos e nos está facendo, nos está obrigando a facer unha reflexión sobre moitísimas cousas, sobre os paraísos fiscales, eses cartos que perdimos que non se sabe onde están e que nunca parece que se van recuperar, non? De todos estes casos de corrupción, por exemplo, que todos eses cartos que se estiveron pues, corrompendo, todos eses fondos públicos que tamén están en mans de non se sabe quen, tamén poderían servir para mellorar a sanidade pública, os servizos públicos. Pero tampouco, o sea, tamén o que a xente vexo que está entendendo precisamente con esta idea de que vamos ter que enfrentar unha crise económica son índices de pobreza que normalmente non se falan dos índices de pobreza e de que vamos ter que darlle un pulo á sociedade, non? E cales son as prioridades na sociedade. Como pensas ti, Rodri, que nos vai afectar isto e como se pode xestionar o que pasos se deben dar a partir de agora? Pois, bueno, realmente penso que os pasos que se están a dar por parte do goberno respecto a, por exemplo, a garantir a existencia material da xente, non? A dar unha renda xa, pois, bueno, realmente podería ser moitísimo máis ambicioso, non? Por qué? Porque estamos falando de que ao ingreso mínimo vital o que é unha renda condicionada, hai que superar unha serie de trámites burocráticos para poder acceder a ela, hai que cumprir uns requisitos e iso, ao final, o que vai ser é unha réplica dos problemas que xa vemos noutras rendas condicionadas, no caso galego, a Risga, non? A renda de integración social de Galicia debería chegar a moitísima máis xente da que chega agora mesmo, non? Se falamos de cifras para ver un pouco onde estamos agora mesmo, pois o índice AROPE do ano 2018, que é o último do que temos, que o informe que publica a EAPN en Galicia, pois fala de que un 23% da poboación en Galicia está en risco de pobreza ou exclusión. Esos son máis de 600.000 persoas. En cambio, estamos vendo que a Risga tamén nese mismo ano chegou a 14.000 persoas. Entón, hai unha diferencia brutal entre as persoas que poderían obxectivamente, non, ser perceptoras dunha renda condicionada como é a Risga e as que realmente chegan, non? Entón, o medo que temos que ter todas e todos é precisamente que se repliquen eses problemas que atopamos coas rendas condicionadas, non? E por eso o ingreso mínimo vital, por máis que poida superar, porque, por exemplo, en cantidade estáse falando de que poda ser entre 450 500 euros, pois, bueno, pois vai superar as contías de algunhas rendas autonómicas. Pero, claro, estamos nos mesmos problemas de que a nivel burocrático vai ser brutal. Xa estamos vendo todos os problemas que hai cos ERTES. Xente que aínda non cobrou ERTES e levan desde marzo en situación de desemprego. Entón, pois, claro, o futuro realmente é bastante negro se non pensamos máis alá e se non somos máis ambiciosas como sociedade, non?
Entón, a solución, pois, bueno, obviamente é unha solución complexa que non pasa só pola renda básica, porque nós entendemos que a renda básica é unha medida máis dentro dun estado de benestar forte. Eso te quería preguntar, sí, porque, por exemplo, bueno, parece que temos ese concepto das ONGs, non? O tema da caridade versus xustiza social, que a mí me chama moito a atención, non? Porque realmente o Estado non pode facer caridade, senón debe facer xustiza social, e son dous termos completamente distintos. Entonces, o debate eu entendo que se debe de dar, non sei que pensas. Sí, de feito eu, bueno, traballo no social, eu son un educador social, o meu TFG foi precisamente sobre como a renda básica non afectaría o traballo das educadoras e educadores sociais e outras profesionais do sector, e incluso dentro deste sector, que a priori pois debería ser aberto de mente, non, a outros modelos de política social, pois atopámonos discursos realmente que asustan, non? Porque son moi paternalistas, son incluso moi corporativistas, non? De pensar que, por exemplo, unha renda básica poida quitar o traballo a X traballadoras e traballadores sociais, cando é unha mentira. A renda básica o que faría precisamente é liberarlles do rol que teñen agora, que é máis de control, de fiscalización das persoas en situación de pobreza, coa estigmatización que eso conleva, e lles permitiría facer realmente un traballo moito máis bonito, non? E o mesmo coas educadoras e educadores sociais, con psicólogas, bueno, con todas as persoas que traballan neste sector. E é certo que, por exemplo, falabas das ONGs, pois pode ser que haxa xente que pense que a eliminación da pobreza a través dun mecanismo como pode ser a renda básica lles vai a quitar a súa cota de traballo, non, a súa parte do pastel. Eu penso que non é así, porque, como dicía, a renda básica non é a panacea e hai moitísimo que facer. Eu, como educador social, sei que se elimina a pobreza hai moitas cousas que van cambiar, pero, bueno, a nivel social temos un montón de eivas nas que temos que traballar aínda as profesionais do social. Entón, realmente non estou de acordo con esa visión paternalista, non, da caridade, que ao final ven de moi atrás e temos que superar se queremos avanzar e realmente estar á altura do que debería ser a Europa do século XXI, non? Rodri, como se pode poñer a xente en contacto con vos? Como podemos atopar información? Si temos algunha dúbida, como podemos acceder a esa información que nos clarifique pois esas dúbidas que temos, ou xente que incluso lle apeteza pois unirse a esas voces que levades tanto tempo xa traballando por esa renda básica? Pois, mira, temos unha páxina de Facebook na que estamos todos os colectivos que hai a nivel galego, que é Colectivos Cidadáns pola Renda Básica Universal, e aí estáse publicando a diario, porque ademais co tema este do coronavirus saíron un montón de novas sobre a renda básica. Nunca se falou tanto do tema, entón realmente estamos actualizando a diario porque é un aluvión o que hai. E aí, pois, tedes toda a información, podes contactar con nos a través desa páxina de Facebook. Tamén estamos traballando nunha páxina web que é rendabásica.gal, na que estará toda a información dos colectivos de Galicia, e despois, pois, cada un dos colectivos locais. Agora mesmo hai colectivos establecidos en Compostela, na Coruña, en Betanzos. Entón, bueno, pois aí estaremos encantadas de informar, porque esa é a nosa tarefa agora mesmo, non facer pedagogía, que a xente coñeza esta idea, porque non é unha locura, é realmente unha ferramenta moi útil para o que se ven que bueno, pois vai ser complicado. Quería che pedir unha mensaxe para a xente que vexa esta entrevista, xa para rematar, pois unha conclusión e unha mensaxe. Bueno, pois, sobre todo, apelar á solidariedade
do pobo galego, porque obviamente nestes momentos amosamos a nosa mellor cara, o sea, realmente comenzaron a aflorar grupos de apoio mutuo, un montón de organizacións estiveron facendo un traballo a verdade que é moi importante para axudar a aquelas persoas que máis están a sufrir esta crise. Entón, realmente que pensemos nas demais, non? Porque a través desa solidariedade é como poderemos sair adiante, e unha desas patas da solidariedade pois é a existencia material garantida a través dunha renda básica. Entón, bueno, que sobre todo que se informen, que debatan e que se plantexen outros modelos de política social que realmente poden facer moito ben a esta sociedade. Rodri Gil, moitísimas grazas polo teu tempo, moitísimas grazas pois, por explicarnos un pouquiño como funcionaría esta renda básica. E nada, collo pois a suxerencia desta amiga que me animou a poñerme en contacto con vos para intentar manterme en contacto con vos para seguir falando do tema, porque é un tema apaixoante. Entendo que efectivamente debemos facer pedagogía, especificamente agora que temos que sacar pois unhas leccións de todo o que estamos a vivir. Pois sí, moitísimas grazas polo teu interese, grazas polo traballo que faz nas redes, porque a verdade é que é moi interesante e temos que seguilo. Sí, bueno, moitas grazas, moitas grazas. Unha vez máis, as plataformas a vosa disposición, o sea que nada. Grazas, Rodri. Graciña, hasta logo.